Ferran. Onde vai Sergio? Aquí, usando por aí, hoxe é imposible casi falar coa xente, porque están todos pues, fervendo de emoción, Fran. Claro que sí. Bueno, a chamada ahora un problema que nos ameaza nada. Bueno, o proxecto da mina de Toroupino foi contundente, non? Foi un clamor social, Galicia non quere esa mina, hai que restaurar a zona afectada e, bueno, penso que a administración ten que tomar nota do que da chamada que deuse, non? Afecta directamente ao mexilón de Galicia. Afecta en caso dun accidente, hai que mellor imaxe que esta nai, unha das dimensións da balsa, son 3 km de muro por 80 metros de alto. Eso existe unha alta probabilidade dun accidente. Entón, está claro que en caso de accidente, en 12 horas, a Ría de Arousa estará totalmente contaminada. O sector do mar non podemos expoñernos a ese perigo. É un cambio de modelo productivo de novo, e non se poden empoñer en sobo o que é a riqueza de toda a Ría de Arousa, a riqueza do río Ulla e a riqueza de Galicia. Preguntábache antes durante a manifestación, vendo o tsunami vermello que veu aquí a Compostela, se estabas contento, e me decías, a ver se aparan. Home, a sensatez ten que reinar, é que as dimensións deste megaproxecto que alcanzan máis de 120 km cuadrados non ten sentido, é unha locura o que pretenden facer. E desde logo, pois, unha empresa, Atalaya Mining, con sede en China, socio chino, unha empresa que din que van a cumplir a lei, cando de feito non a cumpliron, como se demostrou nas prospeccións que levaron a cabo, que fixeronse a maioría delas sin permiso, unha empresa, Atalaya Mining, que na súa mina de Río Tinto en Huelva, bueno, pues desapareceu unha agua que había que filtrar, e dicir, por favor, sentidiño común, non podemos poñer en perigo a riqueza de Galicia, a riqueza das nosas rías, a riqueza do noso campo, do sector gandeiro, etc., etc. Sentidiño común é o que lle pedimos á administración, esperemos que teñan a suficiente sensibilidade para que dunha vez por todas deneguen este proxecto. Moi ben, Fran. Moi ben, gracias. Grazas a vos.